As instalacións da piscina climatizada de Chantada están abertas aos usuarios dende o luns. Despois da resolución do Tribunal do Proceso Selectivo de Persoal o pasado venres, o servizo arrancou de novo esta semana, pese a que ata mañá o pasado a auga non acadará a temperatura óptima para o baño. Dende o goberno local confirmaban esta tarde a ansiada reapertura despois dun proceso de municipalización que se alongou máis do desexado. En marcha está, por así decirlo, desde o sábado, non? Nos collemos o personal, tuvemos o José Castorlle unha reunión aquí con eles o venres pola tarde e dicimos que era convinte que se podían o propio fin de semana se puxeran a traballar ali e poñer todo en orden para que estuvera en perfectas condicións e abrir o luns. De feito, a piscina abriuse onte. Nós non quixemos darlle publicidade hasta ahora, por así decirlo, para que aquilo estuvera en perfecto estado de revista. Hai 10 días que se puxo en marcha o sistema de dotación e aquecemento da auga e no día de onte permanecía entre os 20 e 21 graus. Por outra banda, nos últimos días realizáronse tarefas de pulido e barnizado do chan do ximnasio, pero algún usuario xa se deu onte un baño no vaso da climatizada pese a temperatura. O alcalde de Chantada, Manuel Varela, e mailo concelleiro de Deportes, Castor Novoa, fixeron esta tarde balance e valoración de todo o proceso de municipalización do servicio, unha información que ampliaremos na vindeira edición do Telenovas mañá mércores. A reapertura das piscinas era unha demanda dos cidadáns e especialmente dos usuarios que dende o mes de xaneiro viron interrompidos os seus hábitos. Vamos de pedir disculpas, sobre todo aos cidadáns, que a quen lles debemos o estar aquí, e que, bueno, pues a partir de agora, si pode ser, e podemos funcionar con moitos máis socios que tiñamos hasta agora, e si podemos incluso doblar os postos de traballo por si é necesario e os ingresos non lo permiten, e esperemos que a piscina de Chantada pues, funcione dunha maneira idónea, agora que a temos desde o propio Concello. Non sabemos tampouco durante canto tempo pode estar. En todo caso, para o ano volve a haber eleccións e dependendo un pouco de quen se faga cargo do Concello, pues, decidirá se sigue, digamos, con en plan público, por así decirlo, ou en plan privado, que sería adxudicarlo a outra empresa como estaba anterior. Quedan por diante pequenas melloras no ximnasio e no contorno da propia piscina. Nos vindeiros días tamén se irá a concurso a concesión da cafetería. O que si xa hai data é para a apertura dos vasos exteriores, un servizo que vai vencellado da climatizada. E, de feito, fixose unha valoración para a piscina climatizada e para as piscinas exteriores. De feito, o ano pasado me parece que se abriu por primeira vez a exterior, parece que fora o 22 de xuño. Este ano xa miramos o calendario e termina o curso escolar, me parece que é o día 20, coincide co 21 e sábado. Vamos a facer todo o posible para abrir o 21 de xuño. Isto depende sempre un pouco das condicións climatolóxicas e todo eso, non? Pero temos que contratar outro socorrista para esa temporada de verán. O edil de Deportes, Castor Novoa, apuntou certos aspectos do reinicio do servizo e apuntou que a parte do ximnasio xa rexistra actividade. Desde onte, como ben dicía o alcalde, pois está pasando moita xente pola piscina, que se están dando de alta para poder utilizala. Hoxe pola tarde, pois, en principio tiñan previsto xa iniciar pois as actividades de ximnasio con normalidade, tanto as de aeróbic como as de musculación, e a piscina pois está acadando temperatura. Non sei exactamente a que temperatura está hoxe, pero onte pois estaba a 20 grados e medio e terá que ir subindo paulatinamente a ver se mañá ou pasado pois estuvera aos 27, 28 grados para que a xente pois poda disfrutar con normalidade da piscina. Os usuarios xa teñen dispoñibles os servizos para actualizar datos e regresar á piscina, e os que queiran inscribirse por primeira vez tamén poden facelo, segundo anunciaron dende esta área. É un teto que había as cuotas de socio, entón a xente que quere ser socio pois terase que dar novamente de alta agora, e os que non eran socios. E despois tamén hai os bonos. Había unhos bonos que son de 3 meses, pero esos bonos prácticamente na súa totalidade que se estuvo mirando xa estaban todos caducados, non? Porque remataban xa prácticamente a finais de febreiro. E despois o resto da xente pois ten que volver a coller, o que quere coller bonos ten que volver a coller os bonos de novo, darse de alta como usuario da piscina, os que sexan novos terán que pagar a matrícula, e o que queira simplemente acceder á piscina pois por un día, pois pagará a súa entrada como se viña facendo ata agora.
A piscina está aberta e xa se pode utilizar. O único inconveniente que temos agora mesmo é que a temperatura da auga, pois, encima estes días que enfriou un pouquiño a temperatura exterior, non? Pois lle costa máis tempo quecer, porque é moito volumen de auga. A verdade é que estuvemos intentando toda a semana anterior poñelas a punto as caldeiras, pero, bueno, tivemos moitos problemas de mantemento da instalación. A instalación tiña un mantemento moi precario. Novo apuntou que houve unha certa demora por pequenos arranxos na caldeira e pola renovación dunhas pezas para as bombas de auga, un atranco que quedou solucionado o xoves pola tarde. Tanto volumen de auga é difícil quentala, entón, pois, levalle tempo e é un proceso lento que nos calculamos que mañá mércores, como moi tarde xoves, deberíamos acadar a temperatura de 26, 28 graus, que xa vale para bañarse. Bueno, de feito, unha persoa, como dicía ben o alcalde, xa se bañou onte con 20, non? Pero, bueno, eu creo que a partir de 23, 24, aínda se nota fría, e 26, 28 que é o óptimo para bañarse.